Ola, Tucho. Xa che dixen que meu pai é unha espía, pero como non mo crees, aí che mando as probas. Graveines este verán nas vacaciones. Mira, mira. Pilleite. De lo que che dicía, Tucho. Que lle dicías a teu curmán? Nada, nada. Cousas nosas. Como me sentiches chegar? Cousas miñas. E o outro día que estaba acochado debaixo da mesa agardando para ver se o collía a facer cousas de espías cando entrase pola porta, e mira o que pasou. Quieto aí, Chano. Non te me movas ningún centímetro. Flipante. Vale, xa se pode mover a xente 0,5. A xente 0,5. E chiscoume un ollo cando mo dixo. Seguro que ten un aparello de visión ultra pormenorizada. Mira tú nai, Chano. Queres saber o que di? Si, ó, a que máis? Tradúzocho. Na cámara do Chano. Que non se desapega dela nin para atrás, todo o día dalle que dalle. Mira. Vela aí están, na fiestra. E que tal o Tucho de rada afeccionado? Que dous, mima, que dous. Vale. Deixo-te carmucha que vou entrar no fin da retransmisión. Velaí o testucho. Un aparello de audición pormenorizada. Que te pareceu, Chano? Que lle botas moita película, papá. Pensas que son parvo ou? Invéntale a conversa e faz que as palabras cadren cos beizos, como nas pelis de animación. Ademais... Sabedes con quen estiven a falar? Que te Tía Carmucha? Elo como sabedes. Elo como sabemos, Pensa un pouco, Tuchiño, que meu pai éche unha espía, pero que moi grande. E non se che ocorra contárllelo... Chano! E isto non é nada. A meu pai, por exemplo, non hai que non gane con palabras. El di que só hai que abstraerse do que di a xente e fixarse en como se move. Que iso se chama linguaxe corporal e que case sempre di a verdade. Porque unha espía nunca se pode fiar do que lle digan. Por iso é que han de facer iso de abstraerse. Porque é un as. Pero a proba definitiva tivena noutronte ao volver das vacacións. É outra linguaxe corporal que el sabe. Pa, que é iso que fas cas mans cando falas co teu amigo o tono? Éche un código secreto. Unha linguaxe cifrada de signos. Biches, biches. Podesma aprender? Si, ó, atende. Agora ti.